Gracias por acudir á presentación do libro Diario dunha cuarentena. Quero primeiro agradecerlo a Eli, a iniciativa que tivo para facelo aquí no Centro Cultural Avenida. Todos vivimos unha cuarentena, pero non todos a escribimos. Ela sí que o fixo xunto con algúns outros. Eu recordo aquí tamén Achi, que tuvo unha aventura nese aspecto. E, bueno, esa é unha valentía, contar o que un viviu nunha etapa desgraciada, e traela e achegala aos máis próximos, que son a súa familia e os seus veciños. Eli é unha petinesa da rúa ou unha ruesa de Petín. Ao fin e ao cabo, de a rúa Petín, que é un término máis bonito que a rúa guión Petín, que é o término ferroviario. Eu, antes de darlle a palabra a Xosé Manuel Rubín, que xa coñecedes, por a súa laboura desde alá ben entrada da década dos 80, na antigua Antena 3, a Voz de Galicia, Radio Voz, etc. Ele vai falar de él e do seu libro. Eu só do dicirvos que ao final podemos compartir un viño valorés, gentileza tamén de Lisa, e que está a disposición de todos aqueles que o precisen para firmar o libro que editou e que hoxe vamos a presentar. Pois con iso, nada máis, moitas gracias e Xosé Manuel Francés.